facemos unha degustación de conservas dunha coñecida marca de conservas aquí de Cambados, e combinado pois cunha actuación musical dun grupo de Mala Sombra Jazz. Pois mira, empezamos fai anos con catas, degustación de viños, de queixos, de que se sí, de diferentes produtos. E en esta ocasión, con unhas conservas daqui, é unha conserveira tradicional, unha empresa familiar ademais, e están meténdose no mundo de alta gama, digamos, de delicatessen de produtos daqui, o berberecho creo que é de Noia, collen todo o produto que é da ría tanto de Arousa como das Rías Baixas, e entonces sempre acompañando eso, poñendo música, pois a xente gusta. De feito está o cupo cheo de xente E incluso hai xente que vai vir despois, efectivamente, así cando remate a degustación de conservas, solo para escoitar o grupo de música. Somos especialistas sobre todo de mejillones, de berberecho de Noia, vale. Navajas, tamboriñas, todo lo que es marisco, y después también tenemos chipirones, lo vais a probar, sardinillas, y bueno, la verdad que tenemos una gama muy amplia. Mala Sombra, vamos a ver, chegou a nós por... Como moitas veces, por vasos coñecidos. comunicantes, coñecidos. Un amigo, tiña un amigo que tocaba no grupo, unha das persoas que tocaba no grupo, que agora xa non está, era de Noia, o que era pianista era de Noia, bueno, pois unha relación de así, foise falando de facer isto, é unha boa fecha agora nas Navidades, ca degustación e tal, e a xente, bueno, pois estamos en festas e, bueno, iso gusta a xente. Sí que é certo que sempre procuramos, claro, que nestes eventos pois repercutan máis no que o socio, e así ven sendo, quero dicir, en prácticamente o 90% de todos os eventos que se fan desde o liceo, que tamén que se abren os non socios, pero vaya, xa digo, prácticamente o 80% das entradas, dos tickets ou do aforo é copado polos socios, pero tamén unha pequena parte de xente que non é socia, e que, bueno, pois, oye, pois é unha oportunidade para eles tamén para coñecer a sociedade, para ver o que se fai, para disfrutar das instalacións, e algúns deles barallanse moi seriamente, pois, darse de alta do liceo, co cal, bueno, pois sempre é beneficioso para todos, e tamén para difundir a cultura en todos os aspectos.